O rural de Redondela está a sufrir roubos en casas cando os propietarios non están nelas. Non é algo novo para eles, pero a pasada fin de semana os amigos do alleo atacaron por partida dobre. Os veciños do camiño do Casal en Reboreda andan inquedos. A nova de que roubaron un veciño vai pasando boca a orella nesta tranquila parroquia de Redondela. Un pouco de medo temos no corpo porque, claro, iso é unha lotería, non se sabe a quen lle pode tocar. De feito, non sabemos en que casa foi, pero supónse que foi nesta calle. Entón, pois, andamos con ollo, non queda máis remedio. Os ladróns asaltaron dúas casas. Nunha había unha cámara de seguridade que gravou como dous homes entraban nela. Foi en dúas vivendas separadas apenas 1 kilómetro unha da outra. Non é o normal, pero os roubos dos últimos anos asustan os veciños. Hombre, estou entre o medio da que dicen e máis a daqui da baixo. Estou no medio e medio. Por si acaso xa me dá medo tamén que me entren. Agora que teño máis medo que me entre que me dé un golpe. Xa lle dixen que comprara un can, pero vai a comprar un can, guau. Botanlle un bistec. Aquí ainda hai xente maior e a preocupación é esa, que marches ao mellor, como por exemplo hoxe, que é día de feira, que marches á feira e que cando chegues, pois que teñas a casa revolta ou así. Reboreda é unha parroquia tranquila e coñécense todos. Por iso a presenza dun extraño hai días levantou sospeitas entre os veciños. Xa fai 15 días, pois un coche que pasou por aquí, que non o coñecíamos, pois chamounos a atención porque, bueno, o señor iba dentro do coche, quedouse mirando, e aquí coñecémonos todos, ou sea, uns ou outros, de vista todos nos coñecemos. Pero, bueno, non lle demos maior importancia, pero cando pasou isto onte, pois a verdade é que relacionamos o tema. Probablemente sea xente que teña estudiado a zona, porque por aquí non hai xente conflictiva, como ben podedes ver, é un barrio tranquilo, levámonos ben entre todos, casos puntuales. Susto tamén o que levou outra veciña cando marchou a unha boda e ao volver descubriu que os ladróns entraran na súa casa e levaran as xoias e todo o que tiña de valor.